Pese á negativa de algúns veciños dende o goberno de Poio, teñen claro que o modelo de circulación que eles defenden é óptimo para a Caeira. Dende o goberno apostan por un carril único e a ampliación das beirarrúas. Sobral considera que apostar polo posicionamento de algúns veciños sería un grave erro. Y sería condenar esa zona desde o punto de vista da mobilidade, non digo para sempre, pero dende logo para moitos anos máis. Por tanto, nós queremos que o vial único, ampliar as aceras e darlle ás persoas que camiñan seguridade e que o fagan eso, de maneira tranquila, dado que é unha zona moi urbana, moi próxima a Pontevedra, que baixa moita xente camiñando, e nós pensamos que o vial, tal como está agora, non soporta o tránsito peonil. O alcalde de Poio lembrou que moitos dos servizos da Caeira son de finais dos anos 60 e que, polo tanto, están moi deteriorados. Por iso considera que é o momento de actualizalos. O saneamento vai unitario, o proxecto leva a separación de poblares, mellorar todos os servicios, tanto de agua como toda a rede eléctrica, tamén facer todo soterrado, e ampliar as aceras, no sentido de que a xente poida camiñar de maneira cómoda e tranquila. Estamos falando actualmente dunhas aceras, por un lado, de aproximadamente 70 centímetros, por aí, e no outro lado, algo en sitios 1 metro e algún sitio algo máis dun metro, co cual eso non é un vial de futuro. Con esta reorganización do tráfico, Sobral lembra que o único que están a facer é axudar e dar comodidade aos veciños desta zona do concello de Poio. Nós defendemos que hai que pensar das persoas. A veces o que vai no coche vai un poquinho máis cómodo, vai abrigado, vai máis cantiño no inverno, pero a persona que quere camiñar ten que ter unha zona onde poida viar camiñar con seguridade, e iso é o que nós seguimos defendendo. O que si é certo que a previsión que estaba de a mellor poder licitar no primeiro mes do ano que ven, posiblemente non se vai a facer. Sobral sí que dixo esta mañá que dende o goberno reflexionarán sobre este proxecto para elixir a mellor opción. Con todo, o rexedor dixo que se retrasará un pouquiño a licitación desta iniciativa, que estará lista, segundo anunciou esta mañá, no primeiro trimestre do 2018.